Sabíades que no Museo das Mariñas conservamos a tumba da muller máis importante da historia medieval de Betanzos? Trátase do sepulcro de Sancha Rodríguez, a primeira muller de Fernán Pérez de Andrade. Deste sepulcro non conservamos a tapa, pero sí que nos quedan restos do escudo familiar do Saraspardo, no que aparece un león máis grande apoiado nun león máis pequeno. A diferencia do seu marido, que escolle o oso e o xabaril, Sancha Rodríguez empregará a figura de dous leóns para soportar o seu sepulcro. E seguro que vos preguntades por que o sepulcro contén todo este tipo de feridas, e é que a evolución da peza marca tamén un pouco o seu estado. Sancha comezou estando no interior de San Francisco co seu marido, pero rematou expulsada do templo. Estos leóns acabaron formando parte das paredes dunha casa do casco histórico de Betanzos, mentres que a caixa do seu sepulcro acabou no patio do Museo das Mariñas, pero antes de ser museo, cando isto era o cuartel da Guardia Civil e dentro da súa caixa beberían os cabalos da Benemérita.